Estuvemos na calle casi 2 anos para axudar, eu non tiña aforros, pero os meus fillos sí. Eu iba a axudalos, porque tiñamos que defender o que era noso. E no Ayuntamento de Tui, donde goberna o PP, pois, cando había así manifestacións ou así, en principio deixábanos entrar. Despois, un día, había un pleno e íbamos a ir. Tiñamos permiso para ir. Chejamos a porta e o señor alcalde dixo que no, que só nos deixaba entrar cando foran ruegos e preguntas. Chejou un momento e dixeron que no, que só podían entrar 2 personas ou 3. Entón, non quixemos. Estuvemos na calle, pero foi forzoso. En ningún momento nos fixemos forza para entrar, nin nada. A Guardia Civil non tuvo que intervir. Logo aumentaron unha chea de tonterías, que se fixemos, que se non fixemos, que se insultábamos. Eso é mentira todo, todo. A multa, 600 euros. A ver de onde os vou sacar eu.